Día feliz en Amicos tras concluir o proceso de vacinación fronte a COVID na residencia de Comoxo, en Boiro. Preto dun cento de técnicos e unha trintena de residentes recibiron esta mañá a segunda dose, entre eles usuarios como Carmen e Alfonso, que amosaron a súa satisfacción polo feito de estar xa inmunizados e animaron a toda a cidadanía a seguir o seu exemplo. Bueno, hoy viñemos aquí a vacunarnos para o coronavirus, para protegernos. Es para que esté todo bien. Vinieron la vacuna y me dieron un pinchacito y a mí no me dolió nada, ya fue valiente. Tras blindar a residencia, dende Amicos agardan ahora poder iniciar o proceso de vacinación noutros centros dependentes da entidade. Neste caso hai unha inmunidade importante dentro do grupo da organización, sobre todo das persoas máis dependentes, e esperamos que ao largo deste mes reciban tamén a primeira dosis da vacuna os usuarios, as persoas que asisten diariamente aos centros de atención diurna. Iso é a primeira programación que están dando. Con este paso, pois bueno, polo menos podemos respirar con un pouquiño máis de tranquilidade e poder avanzar, sobre todo, nas partes máis delicadas, que son aquelas persoas con grande necesidade de apoio e que presentan pluripatoloxías. A satisfacción por conseguir a inmunidade de todos os residentes é aínda máis especial, se cabe, tendo en conta que o centro rexistrou un gromo de COVID durante o pasado mes de abril, con máis de 30 afectados. Afortunadamente, todos conseguiron recuperarse e controlaron seus contaxios grazas ás medidas de prevención.